No 2024, Aira chegou ao seu título número 100. Son 7 anos de boa labor editorial desde Allariz. Porque nos preguntades moito de onde nace a idea de crear unha editorial en Allariz, temos que remontarnos ao ano 2010, cando Carlos Aira e Margarita Fernández crearon a librería Aira das Letras. Aira das Letras é unha librería especializada en libros bonitos. No ano 2017, Carlos Airas e Margarita Fernández contaron comigo, con César Lorenzo, para crearmos entre os tres un novo selo. O selo Aira, que faría o que facía Aira das Letras como librería, como editorial. É unha editorial que intenta buscar a beleza en cada unha das súas producións, e mostra disto é este libro que aquí temos, o Alternativo, que foi o primeiro libro que publicamos, un libro con formato acordeón de Jorge Campos, que no seu momento gañou o premio ao mellor cómic do ano en Galicia, e do que estamos moi orgullosos. Este é o primeiro, xa levamos 100.